Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 da tarde, estamos coa cociña en directo e ademais hoxe coa cociña 12 en directo na televisión de Galicia e sempre digo que fai falta xente que faga a cociña porque se depende de min non comedes nada na casa, así que pasen Xulio e Merche, un aplauso para eles. Que tal, Merche? Que tal, Xulio? Como estás? Bueno, moi ben. Que cara, Que cara trae Xulio hoxe, Xulio hoxe é feliz, é un home realizado despois do de onte, Irradio felicidade. É que eu xa te vía estes días... Pero logo se me vai, que está Merche aquí. Xa. Xa cambiará. Que tal? Ben, moi ben. Estás ben? Contenta de volver con nós coa Voltas co Prato? Home, claro. Sí. Me gañar outra vez. Dame a idea de que vamos facer algo doce, Claro. Hoxe, dame así un pouquiño a idea. Ten pinta. Queredes saber que receita temos? Pois imos ver que é o que nos trae Carmen dende Curtis. Ola, chámame Carmen e son de Curtis, un pobo con fama de bo queixo. Por iso, a miña receita favorita é a torta de queixo ao forno. A única diferencia é que eu fago con queixo azul ulloa. Leva, ademais, ovos, fariña, azúcar, nata líquida, iogur natural e leite. Logo de mezclar e bater ben todos estes ingredientes, vacíase nun molde untado con manteiga, que tamén lle dá un pouco de sabor, e levase ao forno a 180 grados, unha hora aproximadamente. Convén tomala, deixar enfriar para tomala, preferiblemente o día seguinte, e está boísima. A ver se a mellorades, e eu podo aprender algo máis. Carmen, vai ser imposible mellorar a tua receita porque leva arzúa ulloa. E non hai nada que supere ese queixo, nada na vida supera ese queixo. A ver, rapaces, que vos parece? A min pareceme moi boa receita. A ti pareceche boa receita? Pero eu vou na facer con cebreiro. Como? Con queixo de cebreiro, outra denominación Como? de orixe, galega tamén. Espero e creo que vai a quedar moi rico. Mire, non che vou dicir que a mí me parece mal, porque non me está Espero que Carmen parecendo estea de nada acordo mal. comigo. Non me está parecendo fatal para nada. Pero imos ver que lle parece a Carmen de Curtis. Carmen, por favor, ven aquí. Un aplauso para Carmen. Que tal, Carmen? Como estás? Hola, buenas tardes. Bueno, eres veciña casi, Casi. Casi, veciña. Fun moitas veces ali á festa. E levámonos ben, non? Levámonos moi ben. Debémonos de levar. Pero non sei se te levarás tan ben con Merchi, Sí, por que non? Porque dixo que iba a facer con queixo do cebreiro. Bueno, tamén está ben. Tamén probamos unha cousa distinta. Eu que Claro. pensaba que me ibas dicir ten que haber xente para todo. Pa todo. Bueno, Xulio, con que vas facer ti? Eu co que me diga a Carmen. Entón, con que vais ser? Pero, bueno. Con arzullo, con arzullo, pareceme moi ben. Pero vou utilizar un poquinho tamén de queixo crema, para dar un poquinho máis de cremosidade. Moi ben, Vale? moi ben. Vale. Moi ben. Así Entón, tamén cando vemos outra forma distinta e probamos. Eso, hai que- Valoramos. hai que valorar, hai que ir Pensa que probando. gustar a ti, Carmen. Nos vamos Claro. facer... Bueno, eu tiña pensado facer a receita de Carmen. Igual, solo vou a cambiar o queixo. Pois Paréceche eu non vou pouco. cambiar o queixo. Parecelle Pero pouco. voulle poñer unha baseciña de galleta para que quede un poquinho, dai un toque aí moi crocante para Bueno. enriquecer se cabe a túa receta. Bueno, pero pode estar ben, verdad? Así coa Sí, base pode estar de ben. bolacha de Sí, galleta. sí. Vou-te acompañar aí á zona de sufridores, Moi Carmen, ben, por favor, moi ben. séntate ali nesa cadeira que temos habilitada para ti e vai Perfecto. mirando a ver se hai algo que fagan ben ou algo que fagan mal. Ok. Vale? Esperemos que fagan todo ben. Todo ben, Esperemos. supoño que sí. Bueno, rapaces, con que empezamos? Con que me ides sorprender hoxe? Eu vou empezar ca base. Vale, pois veña. Por qué? Porque vou utilizar galleta e manteiga derretida e necesito facela canto antes para metela na nevera. Vale. Porque de esa Andamos maneira por aí. vai... Fora, claro, vas aos ovos ao queixo, porque é bo, Encargo das galletas, encargaste ti da mosca. Mira, ves como vai ao queixo? Claro, pero Bueno, vai o ao queixo é bo. meu, aparta dai. Veña, pois dalle, machucas todo, non me Machuco, entendo. sí, machuco as galletas e mezclas ca manteiga. Nada máis. Pero, son as galletas de toda a vida da casa, entón, claro... Bueno, simplemente- estas son sin gluten, para que valgan para todos. Bueno, vale. Unha opción máis, Claro, claro. hai que... Carmen, que che parece isto de machucar a galleta para a torta de queixo? Home, moito mellor que vai anteira. Como claro. Mellor que vai enteira? Claro. Claro. Así Máis facemos menudo. Porque hai moita xente que sí que os fai inteiras. Eu recordo as que son así como tostadas rectangulares, sabes? As torradas estas que sí que as poñía moita xente na base do molde. Como é blanda, despois xa se desfai tamén. Claro, Xa vai despois. Amigo. cada parte co seu trozo sin problema. Tampouco Bueno, tería pero moito mellor así, non problema. machucada. Sí, eu penso que queda mellor así. Bueno. Así damos a forma que queremos. Vale, pois ti machuca aí, a ver que me di Merchi. Merchi, ti que vas facer? Vou a facer o que me gusta da tarta de queixo é que é unha receita moi sinxela, moi doada de aprender así, incluso de memorizar.
porque vai todo coas medidas do yogur, ou polo menos eu a fago así. Pois vouche contar unha cousa. Encántame a medida de yogur como concepto. O sea, Claro. a medida de yogur. Porque son todos iguais. Porque se che pon un pucheiro ou che poñen un tazón, que é un tazón? Pero o yogur sempre é un yogur. Eso. Ou non? Claro. É que despois hai problemas. E agora é cando vou dicir que debe de ser o único postre que sei facer, a única sobremesa que sei facer, a torta de queixo. Por eso vou ser moi exixente. Veña, dalle. 4 ovos. O yogur, que non se nos esquenza. Vale. Despois, natural, sen azúcar. Vale. O azúcar vai aquí. No, xa. Medida, unha medida Unha medida de yogur, na casa. e media, vale? Un poquinho máis. É o único que vai un poquinho máis. Que non falte o azúcar, home. Que non falte o doce, home. A ver, é un 12 ou non é un 12? É un Un 12, 12 home. sin azúcar non é un 12. Ei, veña, ti dalle aí. Unha medida de nata, xa está medido, vale? Isto é unha medida de nata. Pero que é unha medida de yogur tamén. Sí, É sí, unha sí, medida sí, de sí. yogur de nata. Unha medida de Vale. yogur de nata. Vale, Unha vale. medida de yogur de leite. Vale. Isto é super fácil, pois se ti tes un yogur na casa, xa tes todo feito. Claro, O único que necesitas é ter un yogur de calidade. de calidade, 100% galego. Yogur, nata e leite, Vale. azúcar e Vale. ovos. E agora nos falta, para O facer unha desastre. tarta de queixo, o queixo. Proba queixo. unha vez o cebreiro. Carme, mira o que está facendo, Estálle botando Carmen, queixo a do ti gusta cebreiro, o cebreiro ou non che gusta? Vale perfectamente, admite todo tipo de queixo. Que pouco combativa ven, Veu como fai? pouco combativa. Bueno, dame un cachiño, veña, que está bo. É que en realidad está bo, o sea, cáeseme... Está moi rico. Buah. Mira, como Está. uns 60 gramos de Xa verás queixo. cando vayas á casa, Fran. Buah. Canto lle botas? 60, entre 60 e 70 gramos. Sabiche, e ahora bater. Esa está, Isto é todo o complicado que ten E a xa torta está. de queixo. O sea, o teu é todo meter aí, bater, fillados como bate. Da baixo arriba, non? Ten forza, ten forza. Ui, Aí va, merche. Ollo na casa porque Ui. se merche que sabe facelo. está moi potente isto, claro, es que estaba todo. O sea, Bueno, eu desde o mi lado meu molde o teu molde é máis inxeño. vou no meter na nevera, vale? Pero- É unha tarta para parexas, para compartir. É que iso non alimentas a ninguén. Pedazo Iso. tarta. Dá casi 400 gramos de tarta, Non me fastidies. Engaña. Por iso, isto non hai ninguna ración, Xulio. Estos son dúas racións, cañota, non seas enchedoiro. Que tiñas me da facel en tamaño normal, ou Aí que? está. Non, Aí é un está. tamaño especial para que poda levar Carmen para a casa. Bueno, pois a tua base vai para a nevera, non? Vou meter na nevera para que calle a manteiga, vale? Perfecto. Vale, pois mentras tanto recordarlle a xente que está na casa que poden chamar e comentar a receita. Se vos gusta o que queirades, tedes aí a Carmen de Curtis, pois podedes tamén chamar vos. É dicir, pois gústame, non me gusta esta torta con queixo do cebreiro, con San Simón, con arzullo, co que sexa. A nós gustanos con todo tipo de queixos. Chamade, comentade e recordamos que despois teremos tamén as preguntas do noso concurso, así que estade atentos e atentas ao que está pasando no Voltas co prato do can anda aí. Vou a limpar un pouco, non? Ah, claro, hai que limpar porque tiraches por fora. Bueno, Pues así se vou acabou. poñer un poquinho de manteiga e fariña. Vale, pois mentras lle botas manteiga e fariña, imos a ver que nos conta Xulio polo outro Vale. lado. Veña, Xulio, estáis agora co queixo. Si, de momento vou ir pernando. Vale. Este sí é cebolla, quero probar. É que eso sabes, hai unha cousa. Probáchelo, este. Vale, a ver. Non me diseche nada do cebreiro Estaba todavía, bo, dixenche que estaba bo. A ver, Dixe. Reconcíliate con tu pueblo. agora, Arzu, é que sempre me ganas pola boca. É que é así. Ah, Bueno, vou no pelar e vou no ir cortando Carmen, Está bom, non? isto que? Isto é outro nivel ou non? Bueno, é Arzúa. Ti queres de Curti, sabes que isto é outro queixo. É Arzúa Ulloa. E ademais eres queixeira, ti. Tamén, ainda encima. En activo. Pero falo ti, Sí. sí. Ai, sí. Cantos queixos podes chegar a facer nun día? Eu que sei, 200 ou... Que va? Que va? 200 queixos, odi? Mais. Pois vexo-te moi inteira, para facer 200 queixos ao día. É máis, vexo-te Desde aquí viva, é que máis sempre fácil. sorprende. Desde aquí é máis fácil. Vale. Mira, Bueno, eu xa teño a miña torta. Vai Unha- para o forno. o que? A miña torta. A túa xa? Sí. Xa está. Unha oriña vai estar aí a 180 graus. Unha hora a 180 graus. Sí. Moito tempo. Moito tempo. Moito gasto energético. Bastante. Moito gasto energético nos tempos que estamos, Merchi. Bastante. Carmen, toma nota. Estamos en horario para todos os públicos. Vale. Ti hoxe, como ganaches onte, xa non hai cantautura. Eu non teño nada que perder. Eu
A miña racha dime que hoxe vou perder. Xa. Se gano, pois De feito, flipas. estás suando dos nervios, No, do calor. Do calor. Bueno, fixade... Pero vas a empregar todo ese queixo. Claro. No, Trepa, xa pinchei pa... Isto sería un Voy a levar a sacrilexio Carmen na tamén. miña vila, Deixar as codias, sería un sacrilexo. Pero bueno, vamos a perdonar. Creo que temos alguén do outro lado do fío telefónico que quere falar connosco. Hola, que tal? Boas tardes. Moi boa tarde. Con quen falamos? Pois con Marco. De onde? Marco de Pollo, pegadinho a Pontevedra. Pegadinho a Pontevedra, sí, de pollo. Bueno, que nos queres dicir? Gusta cho queixo a ti? A mí gustame todo. Bueno, bueno. Gustame todo. Que iso está, bueno, a ver, tengo pintado que estás facendo aí. Sí. Estas horas que son horas de merenda xa, Xa, é que a non esta, hai que pechar os ollos. a esta hora, verdad, apetece así un pouquiño de queixo. Pois sí, pois sí. Hai algún dos queixos galegos que che guste máis que outro? Cal é o que máis che gusta, por exemplo? A mí gustame todo. Pero ese que tedes aí, ese do Cebreiro ten unha pintaza. O do Cebreiro está moi bo, Potente, potente, sí. Mira, vouche contar unha cousa que igual non sabes. Sabías que estivo a piques de desaparecer o queixo do Cebreiro? Anda, e logo. Sí, estivo a piques de desaparecer e foron recuperando pouco a pouco, sí, sí. Así que Anda. mira, hai que comelo, que está reavivando. Claro, non podemos deixar perder Oi, cousas tan boas que temos na nosa terra. exactamente, exactamente. Eso, hai que estar atento a eso. E a ti, Marcos, que tal se che dá o de cociñar? Bueno, voume defendendo. Non dixeches. Non é a miña especialidade, pero bueno, algo sempre se sabe fazer. Non o dixeches moi convencido, Bueno, teño Bueno. moi pouco tempo, pero Xa. bueno, cando vou gustame facelo ben, as poucas veces. Bueno, pois vente por aquí un día, Que va, No. cando queirades, Ah, sí, cando queiramos. cando queirades. Vale, pois contamos contigo. Un bico para apoio. Pois veña, contade comigo que aparezo por aí, e malo será que algunha recita non saiba. Pois aí está. Bueno, pois moitas gracias por vernos. Un bico enorme, Veña, outra Veña. vos. Chao, unha aperta, chao, chao. Chao. Xulio, este era máis de queixo de Cebreiro, Sí. O de pollo. Estivo a piques de desaparecer e foi a topar merche. Verdad? Vai a topar hoxe. Oxe, demais. Veña, Bueno, contame. mira, eu vou aromatizar un poquinho a nata, porque a miña receita vai levar o queixo de Arzuolloa, o queixo crema, como dixen, un pouco de azúcar, un par de ovos, a nata e un poquinho de coñá. E a mosca non a llevar a meter, E verdad? a mosca, non sei, ao final vai ir. Entón. Digo, o tío da medida do yogur, non. Non, No. A ollo Tío, todo. non, eu a ollo, aprox. Aprox. Así me vai, como me vai. Esa medida non é boa. No, mira, son uns 200 gramos de azúcar, Sí. 200 gramos combinando os dous queixos. Vale. Vale. Coñá si que é o gusto. Vale. 2 ovos e uns 150 mililitros de nata. De nata. Vale, pois nada. Entón, primeiro, Coñá para a darlle ver se o isto está toque. quente. Aí está, sí, Vamos a sí, botar ten que aí, estar coñá. quente. Digo eu que está quente. Está. Digo eu que E un ahora, pouco hombre, quente sí que estaba. Vamos a quitar o alcohol tamén. Ya. Os, Pero que me queiman las cellas, home. Pois non, Pero isto con É actuación. un pouco Pero- cheirón. Carmen, é bonito, pero isto na casa non faz para facer Sí, unha tarta de hai queixo. campanas tractoras, sí, ó. No, eu non me meto con esos Ai, non, eu aí non me meto, No, con isto sabes o que tampouco. facemos tamén. Que va? Pero este con espectáculo, así non Claro, vale. un show cooking. Un show cookie, sí. E é porque Xa queres se volver a foi- gañar. xa se foi o alcohol. Mira, marchou o alcohol. Mira, agora que vamos a facer E agora é botar que? primeiro o queixo. Mima, No, chaval. vamos botar aquí o queixo. Como saltou? No, mira, vamos botar o queixo. Este queixo. E a coñá. E vámoslo deixar aí que a tempere para que se vaya fundindo un poquinho o queixo, vale? Ala. Entón, Que rico. Deixámoslo aí. E vaise derreterá un pouquiño xa o queixo, non? Porque ao estar quente o Claro, coñá, que vaya facendo xa vai un poquinho derretendo. máis, Bueno, ¿no? pois mira, mentre se prepara iso aí voulle contar a Galicia un par de cousiñas sobre o queixo. Porque o queixo é case un alimento básico. De feito, xa dicía Cunqueiro, Galicia é queixeira, non haxe dúbidas. Será por iso que temos 4 denominacións de orixe. E hoxe cociñamos con 2 delas. O queixo do Cebreiro, que falaba antes del, empezouse a facer grazas a unha receita que trouxeron uns monxes de Francia, Pero agora, só os nosos queixeiros da montaña lucense son os que queren e fan estas pezas tan peculiares con forma de gorro e con textura e sabor incomparables. Do Arzuolloa, que vos vou contar? A ver, se eu son de Arzúa. Así que diría que é o mellor. Nunha torta, nun bocata, ou tal como chega xa dunha queixería. Unha maravilla. Ollo, que non esquedo tampouco os de San Simón, con ese toque afumadiño que lle dá ao bidueiro, e, por suposto, o de tetilla. Seguramente un dos máis populares, ou máis popular, grazas á súa forma
tan peculiar. Se queredes ir de festa e comer bo queixo, a onde tedes que ir? Diredes, vai dicir Arzúa. Sí, Arzúa sí, pero tamén a Vilalba, a Friol, que o direi ben, ou a Monterroso. Consultad as datas e dar unha volta que seguro que vos presta moitísima, está moi rico. A de Arzúa é o primeiro fin de semana de marzo. Veña, aí vos queda a información toda. Xulio, Primeiro fin de semana de marzo. Primeiro fin de semana de marzo, xa pasou, ainda queda. Sabes que fun arzuando ano? Que fui arzuando ano? Arzuando ano, teño o premio, arzuando ano. O nivel está baixiño, Está moi baixo. Un eu e 8 personas máis ese ano. Perdón. Veña, dalle. Bueno, botei o azúcar. Ahora vou botar os 2 huevos. Moi ben. E como se chama os de Silleda todo isto? Silledenses. Silledenses. Ou silledensas. Os silledensas. Este ano, a partir deste ano, hasta este ano éramos todos silledenses. Vale. Silledenses e silledenses. Vale. Mais ovo. 2 ovos. 2 oviños. O azúcar. Que xa lle botaches antes. Sí, isto. Quitamos esta pinga. Bueno, atentos e atentas na casa, que hai preguntiñas e hai 50 e 50 euros en xogo. 50 primeiro e 50 despois. Atención na casa, Moito carne. Mira. Ahora vamos, que remexer un pouquiño. Sí, veña. Mentre remexo, de feito, mira, mentre remexo, vou vos facer a primeira pregunta. Que queixo utilizou Xulio na súa receita? Podía preguntar o de Merche, pero non. Pregunto o de Xulio. Que queixo utilizou Xulio na súa receita? Esa é a primeira pregunta se queredes gañar 50 euriños. Pódelo mostrar, tamén. Mira, mostra aí a cámara. Para que o vexan na casa. Aí, mira, ves? Un queixo así esponxoso, rico, cremoso, non sei, unha denominación de orixe bastante particular e querida polos galegos e galegas. Coñecen moito a Cañotas onde fan o queixo. Toma, xa está. E non damos máis pistas. Bueno, non damos máis pista. Esa é a primeira pregunta. Comezad a chamar, Xulio, despois disto, que é o que faz? Despois disto, que fago collo a mezcla que tiñamos, que como ves, mira, ves, o queixo xa está... Xa derretouse un pouquiño. Lembramos que esta mezcla que fixeches levaba o coñá, que lle prendiches lume, levaba a nata e levaba o queixo. Ahora vas a botar? Ahora vamos a botar o queixo crema. Mira. Vale. A ver se non fago como Merche a lío. Si, non a líes ti, non fagas un Merche. Si, non fagas un Merche. Xa vai ser así, un Merche. Un Merche vai ser. Cando tires toda, un Merche. Ala. Que ben. E agora vamos a... que o aspecto... E agora vamos a triturarlo todo. E despois de triturarlo, podese probar así. Sí, claro, débese sempre. Perfecto. Bueno, ahora cando ven o momento, Merche... A ver que pasa. Veña, tritura aí, dalle aí. Ai, a triturar. E mentre Xulio tritura, creo que temos unha primeira chamada. Hai alguén do outro lado do fío telefónico que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Con quen falo? Con Maica, de Bandeira. De Bandeira. Ai, boa carne en Bandeira, Sí, señor. E boas empanadas tamén, Moi boas, moi boas. Agora falta pouco xa para a festa. E non podías vir traer unha empanada aquí ao programa? Bueno, se interesa, por que non? Home, Maica, eu creo que era un detalle pola tua parte. Eu vouche intentar dar 50 euros, ti traesme unha empanada. Non? Bueno. Vale. Intentarémolo. A ver, contame, que queixo trouxe hoxe a nosa convidada? Que queixo utilizou Xulio na súa receita? Un queixo moi rico, de Arzúa Ulloa. O Arzúa Ulloa, aí está, o queixo. Hola, Julio. Moi ben. Aí está o queixo. Mira, Maica, Mira que maravilla. Maica, podes vir ao programa traer unha receita? Non ten por que levar queixo de Arzúa a receita, se non queres. Bueno. Animaste a vir un día? Sí, por que non? Pois xa está, ahora xa o dixeches. Ahora xa está. Bueno, Maica, moitísimas grazas por participar. 50 euros que van para a Bandeira. Un aplauso para Maica. Grazas. Gracias, un saludo, boa tarde. Boa tarde, chao. Que maravilla. Bueno, rematamos isto, non? Vamos polo molde que está... El veu, eu marcho, sabes? Foi como, la veña, arrancou. No, porque, claro, ves? Fuches polo molde, ahora se tocas, vas ver que está, que solidificou, que calla... A ver. Ves? Mira, que está duro, está... Entón xa temos unha base. E se o volco... Se o volcas e rompes, hai que facer outro. Vale. Non a vou liar. Prova a facela, a ver que che pasa. Pode intentar. Non, mellor non. Intenta se queres. Entón, e agora, normalmente, cando temos este tipo de masas, esta de feito é sin glute, entón podese desfacer moito para verter o... Axudámonos con cucharón para que vaya quedando pouco a pouco, non? Eu creo que estás un pouco... O cu apretado, como se di, non? Non te creas. Non.
Vexo-te así un pouco nervioso, No. tenso pola situación. Traballa dentro medo. No. Sí, No. traballando así dentro do medo. Bueno, un pouco. Un pouco. Un pouco. Un pouco, verdad? Un pouco. Xa está, así non lle botas máis. Mira, Non lle isto... boto máis. Pero, Non fai falta- No, a porque ver, vai medrar. mira, por favor, Isto é un desastre, o sea, poñerlle isto á xente. No lo mira pa rompas, aquí. cañotas, no lo rompas. Carmen, mire, ven aquí, Carmen. Isto Ven, é unha tarta así checa. ven aquí, Carmen. Non Isto che a quen parece lle un pos? pouco pequena? Isto Bueno, lle pero pos- vai medrar, vai É medrar. unha ración individual, Sí, verdad, Carmen? Sí, De tamén. mí pa ti. Tamén. E vai E non hai medrar. nada para mí. Vai encher fijo, Tú presentas y molde. despides. Vai La que encher vota es fijo. Carmen. Ti, mira, ti puedes probar ahora si quieres. Quería meterlo de doy. Sí, sí, sí. Si quieres, Carmen. A ver. Eu tamén quero. Ah, Eu quero probar tamén. ¿Sí? Tiembla, Dulce. Merchi. está Está rico, ¿eh? Ven. Está rico. Verdad, Está rico, está rico. Ahora mismo non pues se pode antes de- decir que Antes non. de rematar con isto, vamos ver o que lle vai meter Merche a maiores á súa receita. A ver, porque estás facendo un pouco de... Unha salsiña Ah, claro. Mira, mira. con cereixas, azúcar e un Eu pouquiño de limón. podo meter a tarta no forno? Como queiras. É que me Pois aquí non se vai facer, Estará a túa? Saco a túa? Preguntas Deixa un mami. pouquiño máis. Deixa un pouco, pero podo meter a miña? Bueno, veña, saco, vou a ver, déixame ver a ver que tal está. Isto é un escándalo. Sí. O sea, está. vamos a ver. Está. A de Merche está. Por saca, a Merche, saca. É A ver, para poder facer eu. traine pa aquí, Merche, que quero ver a túa. Ah, vale. Esa aí. Non vamos probar unha cocida e outra vale, crúa. Claro. traine, mira, traine por aquí. Pon aí, Aí. para que se vexa, que meta a súa... Douradiña, bonita, que Ah, vente, Carmen, vente. Irregular. preciosa. Irregular, Bueno, ten un Remexe, Chaquina. color moi suave, moi suave. Ala. Que para ti ten boa cor, non? É grande, dá para comer varios. Pero eso lo vai probar Veña que- Carmen. No, Le ademais... tira a Tócame máis, tócame máis, Toca tócame máis. máis, Toca se vai máis. tirar a comida non se tira neste programa, cómese. Bueno, Cómese. cando é dulce igual. Bueno. Merchi ten xa a súa torta feita e agora quere facer algo coas cereixas para acompañar. Unha Que vas salsiña facer? rápida, nada. Son cereixas, Vale. Carmen, Vamos mira. a venir por aquí, Carmen, vente. unha presada de cereixas, que lles quitei a bebida. 2 culleradas de azúcar e o zume dun limón. É como lles quitaxe a bebida. Mira, vouche enseñar algo especial, diferente, un coitelo. Un utensilio novo de cociña. Mátame camión, cañota. Bueno, Un modelo é que a novo. única forma que se... No. Para quitarlle é comelas. Eu como así. Hai trebellos especiais para quitarlle tamén a bebida. Un día traioche un. Un despebicizador. Algo así. Bueno, vale. É que... Gusta checar a idea, Carmen, así Sí. de acompañalo con unhas perixiñas. Sí. Como se fora unha marmelada, pero máis Ten un máis color rápido. suave para poñerlle máis colorido todavía. Claro. Moi ben, Además, estamos en tempo de cereixas, ahora no verán, apetece frutiña. Yo no lo veo, Carmen. Sabedes por que fixo... A ver, Sabedes por que fixo... o contraste de color vai ser bonito. Logo, despois, a ver, xa se verá. color Despois, bonito. logo xa se verá. Xa se verá, sabedes por que fixo isto Merchi? Porque viu que de primeiras co queixo cebreiro, Carmen mirou así un pouco atravesada e dixo, bueno, veña meter Moi blanco. unhas cereixas por riba, veña, unhas cereixas. Pero Moi aquí, blanco. ademais de Carmen, que é moi importante no noso programa, evidentemente, porque nos trae a súa receita, sabedes quen é tamén superimportante? É superimportante Galicia, porque Galicia sabe moitísimo sobre a torta de queixo, Galicia sabe, bueno, todo o que poida saber sobre a torta de queixo, ou non? Sí. Sí ou non? Sí. E queres ver o que opina Galicia? A ver. Pois, atenda a Galicia. O meu queixo favorito é o queixo do país. Parmesano. O gorgonzola. Seguramente me iría más a quesos o curados o un quesito tierno como el queso de tetilla típico. El de tetilla es que es flojo, pero luego hay algunos de Arzúa o por ahí que están muy buenos. Gallegos frescos. Cocinar con él normalmente no. Alguna salsiña a veces. Sobre todo pasta y cosas al horno. No sé cómo hacer con queso algo. Típica barra de pan que cortas a la mitad y le pones un poquito de salsa de tomate y unas rodajitas, ahí tienes un panini ideal. Yo es que lo de la cocina, cero. Tarta de queixo, Plan de queso. queixo con membrelo. Por un buen pan. Tapitas y ya está. Si traen queso no, ese es otro tema. A que máis me gusta... A do forno. Me parece más jugosa y más rica. No, la fría como mermelada es mucho mejor. Non soy moi aficionado. Hai unha tipo vasco da viña. Tarta Santiago. No hago dulces con nada, los compro hechos. Xa nos fago, si os podes mercar para que os vas facer. É que tiña razón esta señora. E gustoume moito que dixeron o do queixo a forno. A tarta de queixo a forno, se está ben feita, é unha maravilla e imos comprobar que fixeron por aquí. Xulio, tens que sacar a túa, non? Vale, sí. Pero con tranquilidade, que non se che... Que non, a ver se non che medro moito, Non quería.
No, A ver se non desbordou. Eu creo que aí o sabor vai Está. concentrado. A ver. O sabor vai concentrado. Pon aí, pon aí. Mira que bonita. Ala. E dá para dous. Hai que poñer un Non helado. parece que encheu moito. Carmen. Non parece que encheu moito, non. Carmen, no. ti Non crees era o que isto dá para esperado. dous? Non era o esperado. Non era o esperado, verdad? Carmen. Pero eso pasa en moitas relacións, Sí. Sí. A ver, Pero bueno, mira, moitas veces din que o tamaño non importa. O mellor, Neste caso non. neste No, caso, claro, neste é todo caso, sabor. o sabor é Posiblemente, importante. Veña, posiblemente se pois senta emplatamos, sabor. Xulio, ten moito traballo por diante, veña, compañeiro. E Merchi tamén, por Eu favor. xa estou, Ti xa estás. Eu xa estou, un poquinho de mermeladilla, o sea, que non é unha marmelada, é salsiña de Vale. cereixas. moi bonito. E xa está. E xa está. Aí está, moi Vou ben. coller Vamos uns a coller un garfos. garfo por aí. Xulio, ven por aquí eu. cando poidas. Xulio está tendo problemas ata pasar. Ai, pobre Xulio. Non me deixastes meter hasta a última hora? Ti, o que utilizaches, bebíchelo ou non? Non. Non. Esa é a pregunta que llevamos facer para a xente. Que líquido animou, vamos a dicir así, a torta de Xulio no día de hoxe? E puxo a cañota simpático. Que alcohol utilizou Xulio para alegrar a súa receita, poderíamos dicir. Aí está a segunda moi bonita tamén. pregunta dos 50 euros. Vale, podedes chamar ao teléfono do programa e podedes gañar 50 euros para a cesta da compra que sempre veñen moi ben. Colocadevos, por favor, compañeiros, dun lado e do outro, mirando cara adiante, Merche, así, como se estiveras no exército, a piques de recibir unha maravillosa noticia, imagínate, que é unha maravillosa noticia, vale? Ai. Veña, Carmen, proba, por favor, unha torta, a que ti queires. Primeiro unha e despois outra, non? Come, claro. Ah, pensei que era unha soa. Vale. Mira que cremosidade, Vamos Bravo. a empezar por aquí. Ai, ai, ai. Que Ui, nervios. Carmen, Non teño agua no medio para lavar, igual que se fai co queixo. Como? Que queres? Agua para lavar no medio, para limpiar. Para limpiar, non. Necesitas limpiar o sabor. Vale, Carmen. O da auga... Se ve que ten sabor, se ve que Queres ten unha sabor. cereixa para limpar? Espera, Bueno, espera. pois tamén vale. Queres unha cereixa para limpar? Tamén vale. Limpa aí. Gracias. Espera, mientras tanto, creo que temos Eu limpo aquí. a outra chamada, segunda chamada dos 50 euros. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Con quen temos o placer de falar? Ángeles, Ángela, de onde? de Castro de Rei. Ai, de Castro Rei, bonita terra, moi bonita terra. Bueno, sabes a resposta á nosa pregunta? Que alcohol utilizou Xulio para alegrar a súa receita? Coñac. Moi ben, Ángeles, 50 euriños. Dixéchole ademais convencida, coñac. Coñac, así, Estaba convencida. atenta, sí. Bueno, Ángeles, moitísimas grazas, Vale, gracias. Un bico, 50 euros que van para Castro de Rei, un bico enorme. Bueno, Gracias. proba, dinos aí A seguinte. como está a seguinte, proba, por favor. Seguinte. Molla aí un pouquiño na salsiña de Sí, cereixas. senón igual está seca. A ver, atención, porque Carmen está valorando. Imos coller os brazos dos cociñeiros. Carmen de Silleda, toda... Oi, de Silleda, de Curtis. Carmen de Curtis, toda a responsabilidade sobre ti. E Carmen di que a mellor torta de queixo é a de... Merche, creo, porque para mí está un pelín máis suave. Bravo, Merche! Marcial, nós cas tortas aquí estamos encantadísimos. O sea, se queres vir probar torta de queixo, podes vir, non hai problema ningún. Ti ven, despido o programa e ven correndo que está moi boa. Incluso a que é do cebreiro. Un bico! Sí. Chao, chao! Aí vou de camiño, reservademe aí a miña parte. Antes de nada, lembrar que mañá volvemos, que mañá temos público. E temos a semifinal do noso talent. Mañán buscaremos o primeiro finalista do noso talent. E que máis temos? Nova presentadora. Quen será? Aí queda. E desfile canino que nos trae Octavio Villazala. E agora vou probar que eu tamén quero saber como está esa torta de queixo. Ata mañá. A ver.